Con 250 afeccionados implicados e a participación dun cento de vehículos, a concentración do Albariño de Clásicos converteuse xa nunha das citas máis destacadas de Galicia. Ahora mismo si é maior. Tuvemos que acotar un pouco a inscripción porque senón cada ano vai se nos dar máis. Tuvemos que acortar un pouco porque senón facemos moita caravana, pero temos anos de ter 150 coches e incluso algún máis. O encontro vai comezar a iso das 9 da mañá deste domingo na Praza de Fefiñáns. A partir das 11 da mañá dará comezo un percorrido, primeiro polo centro de Cambados e despois por boa parte da comarca do Salnés, facendo parada en diferentes puntos. A cita reúne a amantes do motor chegados dende diferentes lugares de todo o país. Ven xente nova, creo que ven xente de Valladolid, que veñen por primeira vez. Insistiron en que querían vir, ven xente de Valladolid, Orense, Madrid, ven algunha, de toda Galicia prácticamente veñen todos lados. Na concentración poderemos ver auténticas xoias do mundo do motor. Ven un Mercedes, un SSL, creo que es, que é daqui da parroquia. Ven un do Grove, que é un Renault 4, que é así de madeira, que ven todos os anos, que é do Grove. Despois BMWs 2002, Mercedes 190, Minis, o típico, 600, 124... Veñen de todo, hai de todo un pouco. A concentración do Albariño de Clásicos suma xa 17 anos convertida nunha referencia que enche de cor as rúas cambadesas.